Os povos antigos non viaxaban tanto como hoxe, pero sabían que no mundo había moitas linguas e que as linguas son estables. Por iso, como eles coidaban que o mundo só tiña 4 ou 5 mil anos, dicían que tivo que haber un momento no que algo ou alguén produciu de repente a confusión de linguas. Hai povos atuais que aínda viven de forma primitiva e que tamén pensan que as linguas se multiplicaron, de repente, un mal día. Os gregos dicían que inicialmente os homes vivían gobernados por Zeus, sen cidades nin leis, e falando todos a mesma lingua. Pero que o deus Hermes separou os homes en nacións e linguas. Os Guasania, da África Oriental, din que a pluralidade de linguas foi consecuencia dunha fame terrible que lle revirou o sentido á xente, e todos romperon a falar en cada en súa lingua. No nordés da India, os Cachanagas din que tal aconteceu repentinamente cando atacaban unha serpa enfeitizada, e os Kukis de Manipur din que aconteceu cando cazaban unha rata. No sur da Australia, din que as linguas apareceron de repente, cando celebraban que morrera unha muller que fora tan mala e agresiva que devoraron o cadáver, e que, segundo a parte do corpo que comeran, rompían a falar nunha lingua diferente. Os indios Maidu de California din que no medio dun acto relixioso todo se confundiu e que só falaban igual marido e muller, pero Deus, o iniciador da Terra, deulle a un home chamado Kuxu a capacidade de falalas todas e de ensinarlle a cada grupo non só o léxico de cada nova lingua, senón as técnicas de caza, cociña e goberno. Outros povos pensaron que a diversidade procede dun intento frustrado de chegar ao ceo unindo paus, como pensan algúns no Congo ou na India, poñendo árbores enriba de árbores, como din en Tanganica, ou construindo unha torre, crenza que hai en China, no Himalaya e en Israel. Hoxe, sabemos que as linguas do mundo non naceron dun incidente dun mal día, senón que son resultado de que grupos humanos dispersos viviron experiencias de vida moi diferentes durante centos de miles de anos. Por iso, que o vasco non sexa absolutamente incomprensible aos galegos, estando hoxe a poucos quilómetros de distancia, é só un indicio, pero indicio certo, de que detrás deles e de nós hai historias completamente distintas. Ben falado. Os mobles fanse de... De madeira. Homes que traballan no mar. Mariñeiros. A auga na casa sae pola... Pola vida. Ves como sabes. Cando se pensaba que o mundo só tiña 4 ou 5 mil anos de antigüidade, era natural que se inventasen explicacións de como apareceu no mundo de repente toda esta diversidade de linguas. Hoxe sabemos que o mundo ten millóns de anos. E, polo tanto, detrás de que eu estea falando e vostedes vayan comprendendo todo o que eu digo, hai millóns de anos de perfeccionamento da comunicación. Se eu lles digo que vostedes, e máis eu, e os nosos descendentes, imos conseguir que a lingua galega viva mil primaveras máis, vostedes están comprendendo que eu estou formulando un desexo e un compromiso. Pois queda dito co milagre da lingua, desexo e compromiso. Abur.